No BNG temos claro que formar unha sociedade con persoas críticas, con profesionais competentes, crear coñecemento e transferilo á sociedade galega é unha parte esencial da universidade pública, cuxo papel é aínda máis importante despois desta crise do COVID-19 que seguimos atravesando. Unha universidade pública de calidade e o servizo á sociedade galega, ese é o obxectivo do BNG na antípoda da proposta de privatización encuberta lanzada por Feijóo, que non tivo máis remedio que meter nun caixón ante a rotunda contestación do sector universitario galego, pero que deixa as claras cal é o modelo de universidade que defende o candidato do Partido Popular. E nós queremos que hai unha cuestión urxente de cara ao inicio do próximo curso. Hai que evitar que ningunha persoa quede sin acceder á universidade por cuestións económicas e iso require de tomar medidas extraordinarias. En primeiro lugar, para que ningunha das persoas que estea xa dentro do sistema universitario quede fora por cuestións económicas e segundo, para impedir que ningún mozo ou moza deste país, cuxo pai, cuxa nai, tivera que pechar o seu negocio ou se quedara no paro, frustre as posibilidades de poder acceder ao sistema universitario.